Eu creo que é unha batalla perdida. Eu creo, o meu sei que en parte os espazos todos eses de silencio que hai no meu sei que intentan reflexar iso, non? Que a batalla do tempo perdémola. Non? É dicir, eu, por exemplo, da miña historia familiar hai moitísimas cousas que non vou poder averiguar. Non vou poder, porque non teño fontes orais. Non teño fontes orais, nem sequera por tempo, porque, e mesmo por negación, non? Porque eu sei que, evidentemente, eu cheguei á historia unha vez que morreron os meus avós, porque a familia decidiu falar unha vez que morreron, porque mentres estiveron vivos, como eles non querían falar, ninguén falaba. Non quero dicir que non é só unha cuestión de tempo. Entón, eu creo que é unha batalla que temos perdida, que encontramos illas, non? A min xa che digo, ano pasado, cando me contaron os vellos dali de Cuntis, que hai un vello moi vellote xa, non? A historia esta da filla do alcalde desfilando pola vila, claro, eu avisei, non? Eu avisei a un amigo historiador que anda con estas e dixen, vaite por ali e entrevistaos canto antes, non? Porque temos aí un alfaio, ao millor, de memoria e tal, pero evidentemente xa hai moitas cousas que non imos poder saber, porque cada vez quedan menos testemunhas directas, e as indirectas son indirectas, non hai máis, non? É dicir, meu pai naceu no 49, é dicir, pouco me pode contar, non? Testemunhas diso teño que sí, é dicir, de que sí decidiron preguntar, sí decidiron investigar, sí decidiron averiguar na medida do posible, non? O que aconteceu nas súas casas, pois porque vían o mellor, claro, como o sei que é un libro moi de silencios e moi de mentiras atrapalladas, non? Que ti vas desenredando, pois como que sentían moitas veces o mellor que na súa casa, pois podía, é dicir, como que o ambiente da casa pois daba esas sensacións de silencios e de ocultacións e tal, que podía dar lugar a que houbera unha historia detrás. E si sei de persoas que fixeron ese paso, non? Ou que decidiron, o que falábamos antes, non? De que un neno, un alumno meu, estivemos falando e el podía ser víctima do meu familiar, bueno, el non, o seu tío avó, non? Podía ter sido víctima do meu tío avó, e que pudemos falar diso con normalidade. Entón, eu creo que tamén moita xente na lectura tamén veu que igual non era mal momento, non? Para preguntar, para averiguar na medida do posible, non? Eu vexo que como mínimo ten que haber un plan institucional, por exemplo, de recuperación de desaparecidos, é dicir, de apertura de fosas e de procura de desaparecidos. Un plan institucional que non dependa da voluntariedade de asociacións e incluso da voluntariedade de xudicatura que autorice ou non unha excavación ou un desenterramento, non? É dicir, e calquera familia, por exemplo, que reclame, non, os restos dun familiar, que sexa o Estado automáticamente quen faga todo o proceso de maneira, eu creo que o básico é iso, non? Creo. E despois, evidentemente, ten que haber un plan tamén institucional de espazos de memoria. A min, unha das cousas que máis me doeu na vida, eu creo, eu lera, mira, onde leva a literatura, non? Eu lera o libro de Resistencia de Rosa Aneiros, non? Que fala do 25 de abril, e me quedara na cabeza a idea de visitar Peniche. E nun momento dado, pois, fun a Peniche a visitar o Museo Municipal da Resistencia, non? Que evidentemente estaba, nun forte que foi prisión político, non? Político-militar. E a min ese día caeu mal aos pés, no sentido de, pois, claro, cando salín dali, pensei, en Galicia non podo visitar ningún espazo así, non? De memoria para as víctimas. Está agora a bella prisión de Lugo, non? Que ten o seu espazo de recordatorio do que foi aquelo, non? E podes ver as celas, podes ver tal, pero realmente non hai un espazo de memoria, ou cando vin, por exemplo, do ano da memoria que fixeron unha exposición grande, que eu, claro, andei consultando, eu lembro de ver o catálogo desa exposición, da grande exposición que houve da memoria no 2006, de ver o catálogo na biblioteca aquí en Santiago, non? Porque aparte, claro, era inaccesible, non? E ver o catálogo e ver todos os obxectos maravillosos, non? Que aí onde estaba a foto do pano de rendas de Amalia Álvarez, ou que eu lle dedico aí un texto porque me impresionara moito ver, pero mesmo cousas, pois eso, que os presos fixeran no cárcere, e que en Peniche estaba ali exposto nas vitrinas, non? Os traballos dos presos para pasar o tempo, as cartas que escribían as familias, todo ese tipo de cousas, e que aquí en Galicia non podemos ver nada diso, non?
E non temos un lugar onde, pois iso, como dixo eu, onde mostrarlle respeito ás vítimas. Eu creo que iso tamén é un básico, non? E que evidentemente non está cumprido. E despois hai outras cousas simplísimas que se poden facer a nivel institucional e que non se fan. Eu son da Estrada e os asasinados da Estrada, a Corporación Municipal, o alcalde deixou unha carta escrita que pedía dúas cousas. Unha rúa para os mártires do 36 e que a carta el que deixaba escrita como despedida como alcalde, non, antes de ser fusilado, fose incorporada na democracia ao libro de actas do Concello. Non? É dicir, é un acto simpliño de todo, que a min ainda por riba me parecen tan humildes pedir simplemente iso, non? E, por exemplo, iso tampouco a día de hoxe foi cumprido, non? Que dis, a ver, que non é tan difícil, non? Cumprirlle mostrarlle respeito, non? A esas víctimas. Entón, eu creo que, evidentemente, hai unha falta brutal de política institucional clara con respecto á cuestión da memoria, e que, mentre iso non se faga, non pode considerarse que estea pechada a cuestión, non? E que sea considerada parte do pasado. Os espazos de memoria deixan de ser de memoria, os que deberían de ser de memoria, ou estar a memoria silenciada deixan de ser, non? Para min é significativo, por exemplo, o espazo de fusilamentos en Lugo, non? Que é un hotel, e dinche, non? Se queres saber onde fusilaron a xente, tes que ir ao hotel, porque era o cementerio antigo e iso desapareceu, non? E ao mesmo tempo tamén se poden recuperar. Eu, por exemplo, o ano pasado, que eu non sei, bueno, que me faltaría facer a comprobación histórica, quero decir, que é unha cuestión de memoria oral que sempre hai que comprobar, non? Bueno, penso, non? Vos historiadores sabedes, non? Pero o ano pasado lembro que viñeron, bueno, tivemos un encontro cos vellos e as vellas do centro de día que teóricamente iban contarlles do nodo a nosa meniñada, ibanlle contar do nodo e de como se informaban alternativamente ao nodo, non? E pois isto da Radio Pirenai, estas cousas, iban contarlle, era a semana da prensa e se lles ocorrera vir a contarlles iso, pero se lles foi o asunto das mans e estiveron contando tal cual a represión do 36, é dicir, os paseos, os asasinatos a meniños de primeiro da ESO que estaban flipados. Entre outras cousas, pero o que máis lles flipou foi que lle contaronlle que a filla do alcalde, o alcalde estaba desaparecido, entón foi o cuartelillo que está ao lado da escola a preguntar polo pai, entón que aproveitaron, rapárona, espírona, bueno, fixeronlle o desfile este humillante, non? Pero claro, os vellos foronlle contando por onde levaron a rapaza. E os nenos, claro, de repente, o seu espazo vital de ir e volver á escola, non? Para eles converteuse nun espazo de tortura, non? E eu lembro as caras pois eso, da rapazada flipando, porque ademais, claro, eles decíanlle nomes na tenda de fulanito fixeronlle tal, e eran nomes que recoñecían, non? Que eu é a primeira vez que yo vin contar, non? Que xa digo, tería que, non sei, hai que comprobar, eu falei con algún historiador da zona para que fora ali, os entrevistara e tomara notas e comprobara, porque evidentemente non sei se xa é fabulación o do paseo da rapaza ou se realmente foi certo, non? Pero claro, de repente, ti podes recuperar un espacio así, non? Si se mantén a memoria e se alguén a recolle, pero se non é fácil que desapareza ou que... E ás veces hai cousas tamén insignificantes. Na miña aldea, a fonte que está ao lado da miña casa, cando eu comprei a miña casa e fun de visita así das primeiras veces e me recibiron ali os veciños e as veciñas, me levaron a ver a fonte. E me dicían, mira ben. Eu miraba pa a fonte e dicía, pero que lle teño que mirar pa a fonte? Mira aí a placa, que esa non la roubaron. E a placa era do 31. E máis, ten aí un símbolo, de masonería, non? Porque o canteiro, aparte o canteiro era un concellal, que mataron despois no monte, tal, pero dixeron os veciños. E hai un espacio de memoria como oculto, non? Porque o que me recordaron foi, mira a placa que esa non la quitaron, non? Que ás veces se manteñen os espazos, pero eu non creo que vaya por zonas, eu creo que vai é unha cuestión, pois iso, de memorias esquecidas ou iso, que, pois, se hai alguén que intente manter esa memoria, vaise manter o espazo, e se hai alguén que non, se hai ese silencio así tipo lousa, pois o espazo vaise perder. Pois eu póñome en Penixe outra vez. Eu non me imagino un campamento de verán
no Forte de Penixe, non? Quero decir, que pasa coa illa de San Simón, que non está, agora mesmo non é unha illa de memoria, é dicir, eu creo que todo o rastro da cuestión, bueno, está oculto, agachado ou estropeado, non? Porque eu aínda fun neste verán pasado a un concerto de violinos, que ali fan, por exemplo, un encontro de violinistas, non? Eu fun ali, que teño un amigo violinista e me dixo que fora, non? E fun eu que levei a varias persoas a visitar a exposición que hai fotográfica coa historia da illa, no que se explica que foi campo de concentración, foi que lle ensinei a placa esa do Paseo de Teruel, foi que lle expliquei onde estaban, é dicir, fixenlle unha visita guiada, memorística, a amizades miñas, porque ali non hai nada que indique nada. Entón, podría haber un uso compatible? Relativamente, depende con que, pero desde o momento en que sí sexa un espazo de memoria, o que pasa que a illa agora mesmo non o é, porque a memoria está absolutamente borrada, non, dese espazo. Eu creo que aí, aí vou botar a lingua a pacer, pero tivo tamén un papel importante o arquitecto que fixo todo o proceso de rehabilitación, porque se eliminaron cousas, restos, non, que recordaban o campo de concentración foron eliminados. Creo que só queda a reixa, non, do pantalán que vai a Cesantes, só queda esa reixa, ese espazo, así como espazo claramente, non, de concentración, pero eu teño entendido que aínda ficaban restos, non, de cando era campo e foi eliminado todo, non? Entón, aínda así, eu creo que os usos deberían ser limitados, non? Volvo a colocarme, non me imagino un campamento de crianzas no Forte de Penixe. Podo imaginarme un campamento de crianzas asociados á historia, non? E a memoria histórica, pero non así el mundo pirata, non? Que eu creo que o último que vin anunciado en ONS era algo do mundo pirata, home. Eu creo que, está un poquinho de máis, non? E despois podense reasociar. A mí unha cousa que me gustou moito, por exemplo, no libro de Eva Mejuto, a lavandeira de San Simón, é que ela consigue relacionar esa maneira tamén de deturpar o sentido da illa, que é ao monumento a Jules Verne, non? E ela consigue asocialo a unha historia de memoria, non? E meter ese monumento no que é unha historia de memoria, que me pareceu bonito que o fixera, porque, claro, eu dicía, para que vou ir a ver a Jules Verne a San Simón? Teño que ir a ver outra cousa, pero non a estatua de Jules Verne e o Capitán Nemo, quero dicir, non ten moito sentido, non? Eu creo que sí, no sentido de darlle entrada á vivencia e ao emocional e tamén a eso que vos decía, que igual que no proceso de escribir comprendo, pois no proceso de lectura tamén comprendes, non? Entón, eu creo que pode ser un espazo, sobre todo que provoque o interese, a curiosidade, non? Por querer saber, e despois xa buscarás como saber, pero que fomente a curiosidade, o querer saber, e ese achegamento emocional que moitas veces nos falta, non? Esa identificación co outro, eu creo que pode achegalo a literatura, e eu creo que o fai, é dicir, a boa literatura achega, non? A min, hai libros que me impresionaron moito, non? De memoria histórica, quero dicir que hai outros que non, evidentemente, pero eu teño aí, referencias, non? A nivel literario, que fixeron que vise, pois, a mellor cousas que a mellor de outra maneira non entendería, non? E volvo a dicir que iso con calquera arte, que eu aí non penso que a miña sexa mellor, quero dicir que pode valernos fotos. Eu, por exemplo, lembro ir a Cracovia e visitar un espazo de memoria que era fotográfico, nada máis, non? Era un espacio de memoria, era unha exposición fotográfica de bosques que se deixaron crecer en lugares onde había sinagogas que os nazis destruíran, non? E iso, ti, o único que vías eran esas fotos dos espazos arborados, non? Porque non había máis. E eu saín de aí, pero tocadísima desa exposición, non? Entón, creo que iso, combinado, evidentemente, co coñecemento, pois é o que necesitamos para entender, non? Estes conflitos e poder
poder evitalos na nosa contemporaneidade, non? Ou fuxir deles, ou combatelos, non? Esta é difícil, Pois, por exemplo, un traballo que facedes vos, que é unha revista divulgativa de historia, non? Eu creo que ás veces hai que baixar do académico, non? Eu creo que aí a Universidade ten unha responsabilidade grande nese sentido, e hai que premiar a divulgación, non? Eu creo que, por exemplo, non sei, o mellor vedelo vos mellor que a min, pero creo que a nivel, por exemplo, universitaria, a divulgación non se premia, non? Premiase o traballo sisudo e profundo, que claro, que leen os teus pares e algúns pares na máis, porque a maioría non teñen acceso a iso, non? E creo que o que hai que premiar é a divulgación do coñecemento, non? Ou premialo, poñelo ao mesmo nivel, evidentemente, ambas as cousas son precisas, non? Non pode haber unha pata sin a outra, non? Igual que eu, por exemplo, o meu libro non podía telo escrito se non houbera antes investigación histórica seria e profunda, non? Eu sin todas as historiadoras que se dedicaron á memoria aos anos previos a eu darme por escribir, o meu libro non existía, non? E a min aí penso que é o mesmo. Eu creo que a pata académica pesa máis que a pata divulgativa e iso é un problema, non? E eu creo que hai unha riqueza grande que temos, que é o asociacionismo. Eu creo que é unha riqueza grande. Eu flipei, por exemplo, ahora vou meter a pata porque non me vai acordar o nome, subín ao norte, ao Vicedo, a unhas xornadas de historia no mes de agosto, que eu fun a unha mesa ali a falar, do Seique e do meu conto, non? E flipei porque era o mes de agosto, era casi setembro, e había 100 persoas ali sentadas, é dicir, había 100 persoas porque a sala eran tempos pospandémicos e había 100 prazas, non é que máis habería, porque quedou xente fora na porta, a aprender cousas de memoria histórica, non? E estaba na cabana, quero dicir, había unha xente, creo, fora de min, seria e importante, facendo divulgación e contando, non? Eu creo que aí hai un xerme importante que temos, que eu creo que tampouco se di nunca, que hai un asociacionismo moi forte na Galiza, é dicir, hai moito asociacionismo veciñal, cultural, eu creo que hai que aproveitalo, e eu creo que aos académicos pediríalle iso, non? Ao mundo universitario que baixase un pouquiño ao mundo, non?